Unha boa historia interactiva debe combinar calidade narrativa, elementos visuais atractivos e características que fomenten a participación activa dos nenos e nenas. Para seleccionala ou deseñala é fundamental ter en conta contidos e valores educativos. A historia debe transmitir aprendizaxes significativas, valores positivos e promover o desenvolvemento emocional e social. Adecuación á idade. A complexidade da linguaxe, as interaccións e o ritmo deben adaptarse ao nivel de madurez do público obxectivo. Interactividade relevante. As opcións interactivas deben estar integradas na narración e ter unha finalidade clara, non ser só elementos decorativos. Deseño accesible e atractivo. As imaxes, os sons e as animacións deben captar a atención sen distraer do contido principal. Ademais, débese ter en conta a diversidade funcional e cultural. Posibilidade de mediación. O relato debe facilitar a intervención da persoa adulta para orientar, explicar e afondar na historia, fomentando así o diálogo e a reflexión compartida. Por iso, non vale calquera cousa. É importante saber escoller e crear contos interactivos de calidade, que acheguen valor educativo e emocional aos nenos e nenas.